Continuamos con estas charlas cortas y tenemos con nosotros a Anxo Sánchez, diseñador web, freelance, especializado en WordPress. Se dedica a ayudar a emprendedores a que tengan una web profesional, a darles visibilidad y consigan tener clientes a través de Internet. Le apasiona romperse la cabeza aprendiendo tecnologías online y con lo que nos va a contar ahora se nota que le gusta probarlo todo. Y bueno, nos trae una charla técnica y práctica y casi del futuro. Así que cuéntanos lo que tenéis para nosotros, Anxo. Muchas gracias. Bueno, boa tarde a todas e todos. A verdade é que impresiona estar aquí. Quer dizer, cando estás aí, sinxelo, pero estar aquí impresiona. O cal dá ainda máis capacidade de recoñecemento a toda a xente que sae aquí a falar e que estivo aquí e todas as WordPress anteriores que sempre dá un gusto vir. Vou falar de como crear modelos co full site editing para un novo tipo de dato personalizado que este, sinceramente, alguén me dixo na organización, este título non se entende e é certo que non se entende moito, pero non sabía como concretizalo mellor. Espero que nas diapositivas, que creo que son 11, sexa capaz de explicalo. Vamos a ver como comezou WordPress. Cando WordPress comezou, todo eran post, non? Nos metíamos contidos e eran post, entradas, artigos. Logo apareceron as páxinas como un tipo especial de post e eso é o que temos ata o momento. Como podemos, non, darlle un pouco de deseño a esas entradas, a esas páxinas? Pois co personalizador, coas opcións propias dos temas, con programacións a medida, con shortcodes e xa máis recentemente, non, page builders, que xa se falaron aquí en varias charlas, con bloques de Gutenberg, non hai tanto tempo xa e hai menos tempo todavía co full site editing, coa edición completa do sitio, que está habilitado desde a versión 5.9 de WordPress e permítenos construir todo con bloques, non? Basicamente, o full site editing basease en modelos, plantillas, construídas a base de bloques, que nos podemos aí colocar un pouco como queramos, e esas se van colocando por diferentes partes da web. Pois un modelo para cabeceiro, un modelo para o pé de páxina, un modelo para as entradas do blog, un modelo por defecto para as páxinas, etc. Tamén permítenos definir estilos xerais e demais. Desaparece o personalizador, isto contou no tellado, non? Hoxe pola mañá xusto, e temos que ter un tema instalado compatible. Realmente ata aquí non é nada que non coñezades se agora mesmo instalades un WordPress. Os descargades un WordPress, instaládelo e isto é o que temos. A máis que o tema 2022 xa está o full site editing por defecto activado. Pero que pasa se eu quero engadir outro tipo de contidos que non sexan entradas do blog e que non sexan páxinas? Como fago encaixar esos contidos? Que tipo de contidos? Pois, por exemplo, lista de clientes ou un portfolio de proxectos ou un repositorio de vídeos. Son entradas do blog, son páxinas, non son ninguna das dúas cousas. Aquí entran en xogo os custom post types, CPTs, tipos de dato personalizado, tipo de contido personalizado, como querades traducilo, vale? Permítenos crear estes novos tipos de contido. Estos contidos que non entran en páxinas e que non entran en entradas dunha instalación por defecto de WordPress. Isto permítenos ampliar moitísimo, non, as posibilidades do noso WordPress. E hai moitos xeitos de crealo, vale? Eu poño aí que hai un plugin moi utilizado que seguro que a maioría coñecedes, que se chama CPTUI, pero hai máis. Eu sei que temos discusións ali en Coruña de que se é mellor CPTUI ou outros. Se queredes probalo, aí está o meu consello. Fagamos un exercicio práctico con estes tipos de datos personalizados. Por exemplo, eu pensei, bueno, pois vamos crear unha páxina de Pontevedra, xa que estamos aquí, que teña un blog para posicionar, para que a xente visite Pontevedra, que teña as súas páxinas, a páxina de contacto, acerca de, a páxina de inicio, e que tamén teña un directorio de monumentos de Pontevedra. Os monumentos de Pontevedra non van ser entradas do blog, non van ser páxinas, van ser un novo tipo de datos. Entón, bueno, vamos a crear o tipo de dato Monumentos de Pontevedra para poder ir ali engadindo cada monumento que teñamos na cidade. Que, por certo, se ven buscando, son bastantes, ou seja, que sería un bo directorio para facer.
pode ser tamén que o noso tipo de dato necesite campos extra. Por exemplo, eu pensaba, un monumento que pode necesitar? Pois localización, onde está? Pode ser un mapa, pode ser a dirección, en que ano se construiu, o autor do monumento, o horario de visitas, o que se vos ocurra, da igual, non? Si é un monumento pode ser eso, si é un cliente, unha lista de clientes pode ser eso, si un portfolio de proxectos pode ser o que queirades. É dicir, pode ser que necesitemos máis cousas que simplemente un título, un texto ou unha imaxe destacada. Vale? Entón, podemos tamén crear campos a maiores do noso tipo de dato. Hai bastantes plugins que o fan tamén, o máis famoso, creo eu, que este de AFC. Tamén, obviamente, podes utilizar o que vos prefirades. Bueno, non, nada máis, non vos lío máis con estes temas iniciais. Vamos meter os datos. Se eu meter os datos nunha lista, non, de monumentos, isto, coñecedelo, o editor de WordPress, e aí, pois, por exemplo, vamos a meter a Capela da Virxe Peregrina. Título do noso post, neste caso, do noso monumento, texto, imaxe destacada e os seus campos, non, que pode ter o monumento. E ben, teremos un, dous, tres, catro, cinco, tal. Publicamos, e eu cando publico, neste caso, co tema 2022, porque o que ven por defecto ahora con WordPress, veríamolo algo así, non? Título arriba, imaxe destacada e o texto. Así é como veríamos unha vez que publicamos o noso documento. Bueno, noso documento, noso monumento. Título, imaxe destacada, texto. Como vedes, non están os campos extra que metimos. Se alguén utilizou o tema 2022, darase conta que isto é exactamente como se ven as entradas do blog. Eu publico unha entrada dun blog no tema 2022 e se ve así. Por qué? Porque o modelo de deseño da entrada do blog se está tamén collendo por defecto para o noso tipo de dato que acabamos de crear, vale? Para os monumentos. Pero mellor eu non quero que sexa así, quero que sexa outro tipo, tipo ficha, poñer o título abaixo, a foto nun lado, non sei, o mellor quero poñelo de outro xeito, non quero que se vea igual que a entrada do blog. Ademais, quero mostrar tamén os campos a maiores que eu puxen, a localización, ano de construcción, etc. Pois para iso podemos crear modelos personalizados grazas ao Full Site Editing. Grazas a edición completa do sitio, permítenos, de xeito visual, co interfaz de WordPress, crear modelos para esos tipos de datos. Seguro que moitas e moitos daqui creachedes isto de outros xeitos ata agora, pois duplicando e creando un arquivo que fose para ese modelo, ou con page builders, con plugins externos, pero isto podemoslo facer sin instalar máis plugins. Podemoslo facer directamente co que trae WordPress co Full Site Editing. Sen códigos, sen plugins, só con bloques. Vale? Entón, crearíamos un modelo personalizado que se chame Monumentos, que podría ter esta pinta. Isto é o editor do modelo. E estos son bloques. Vale? Isto é un bloque, están aí postos, é un bloque grupo que ten dúas columnas, na columna da esquerda, imaxe destacada, bloque de imaxe destacada, na columna da dereita, bloque de título destacado, contido da entrada, e acabais unha lista que basicamente son shortcodes dos campos personalizados que lle creamos, vale? Polo tanto, nos poderíamos crear este modelo ou calquera outro. De feito, nin sequera ten por que ser único, podemos ter varios modelos. E estamos creados cos bloques que veñen por defecto coa instalación de WordPress. Non necesitamos instalar nada máis. Unha vez que o creamos, na barra lateral, vai nos aparecer esta opción. Eu, cando meto un monumento, vai me deixar elixir que modelo de deseño quero aplicarlle. Se eu lle aplico a plantilla por defecto, sairía o vídeo que vimos antes. Se eu lle aplico o modelo que acabo de crear, pois sale algo deste estilo. Vale? Como podedes ver, realmente é o mesmo modelo, o que nos creamos en bloques, se aplicaría aos contidos que eu fun metendo. Vedes que? Foto destacada, título, texto, lista. Pasamos deste modelo a que o contido que eu estou metendo no editor de WordPress se adapte aí. Polo tanto, isto simplemente é unha preview. Poderíamos facer máis modelos de xeitos distintos para outros tipos de datos ou para o mesmo tipo de datos, incluso ter modelos diferentes.
E non moito máis, non sei se foi moi rápido, moi despacio, ou como foi, eu son Anxo, calquera rede social e tal, atopadesme como Sánchez Anxo, e nada máis, moitas grazas. Un regaliño. Grazas. Muchas gracias. Ves, al final tampoco, no te han comido ni nada. Ven, ven.